A estrategia de impulso da biomasa empezamos no goberno no ano 2014. Entre o ano 2014 e o no ano 2020 é a nosa estrategia de impulso da biomasa. Levamos investidos diñeiro público en biomasa 52 millóns de euros, o cual nos posibilitou financiar máis de 5.250 caldeiras de biomasa, tanto para fogares e empresas. E quero dicirles que no próximo, nas próximas semanas, en Xaneiro xa, entre o 7 e o 9 de Xaneiro, volveremos a sacar unha convocatoria pública no Diario Oficial de Galicia con 6 millóns e medio de euros de diñeiro público para seguir axudando a compra de caldeiras de biomasa para as empresas, para os fogares e tamén para os servicios públicos